Que tal, como están? Benvidos el luns e hoxe no noso tempo de deportes imos falar do Santiago Futsal, que nesta fin de semana se complicou un pouco o play-off polo título, aínda sigue tendo praza, están oitavos os de Santi Valladares, pero a fin de semana que vén tócalles xogar contra Burela, que está empatado a puntos, así que partido importantísimo. Imos falar da situación do Santiago Futsal co director xeral do club, Miguel Fernández, que nos acompaña aquí. Miguel, benvido, moi boas. Hola, boas noites. E tamén temos a Vences Rozas, adestrador de fútbol sala, que nos acompaña sempre nestes programas sobre o Santiago Futsal. Vences, benvido, moi boas. Hola, buenas noches. Pois imos comezar por ese partido contra Peñíscola, que fixo que se complicara a cousa de cara a eses postos de play-off para o Santiago Futsal. Un 5 o venres aquí no Multiusos de Sar, sorpresa para todos, non? Porque era na casa e porque era Peñíscola, un equipo da zona baixa, aínda que xa avisaba Santi na previa do partido que os equipos que non se xogan nada, ao final sempre dan a sorpresa. Sí, a verdad que xogaron sin presión e, bueno, os que viron o partido, pois mereceron gañar, sinceramente fixeron un partidazo, estiveron moi serios atrás, o seu porteiro estuvo excepcional, e as oportunidades que tiveron pois bastantes, porque Raúl tamén estivo bastante ben na nosa portería, pois supéronas aproveitar e a nós, pois bueno, son estos partidos que non che sae nada, non iban as pernas, non iba a cabeza, xogábamos moitísimo e desgraciadamente pois tivemos un resultado adverso que é engañoso porque o partido non foi para un 5, pero ao final cando tes que arriscar co porteiro xogador pois poden pasar estas cousas, pero a verdad foi un partido para esquecer e ahora pois a pensar en Burela. Seguimos entre os oito primeiros, levamos toda a temporada entre os oito primeiros, espero que na última xornada non nos caigamos deses postos de honra porque sería moi inxusto. A ver que pasa en Burela, vai ser unha auténtica final, un partidazo. Animo a xente a que vaia animar o equipo, nos estamos, bueno, poñemos un autobús a disposición dos afeccionados, en falta dous, <laughs> pois poñeranse dous, pero é unha final para nós e esperemos pois dar unha alegría á afición. Ademais é unha viaxe bonita, unha viaxe cerca e con todo o que está en xogo, Vences fai así, non? Hombre, cerca. Ahora está a autovía, ahora bueno, está ben, xa está, bueno, sí, a autovía xa chega ata Ribadeo. máis cerca que ir a calquera outro equipo de Hombre, fora sí, de Galicia, máis cerca non? que a Murcia, desde logo. Sí. Sorpresa, non? Este resultado. Home, sí, en principio sorpresa, no? Porque Santiago jugándose lo que se jugaba, posiblemente ya definitivamente clasificarse para el playoff. Pero bueno, ¿no? Son partidos, lo decía un poco Miguel, ellos vienen aquí, no se juegan nada, se juegan los rollo del partido, a ti no te salen las cosas, te pones perdiendo, la presión te puede, la juventud del equipo, porque piensa que también este equipo, con las bajas que tiene y sin todos los jugadores, este equipo es mucho más complicado. Y bueno, y que de estos partidos hay en toda la temporada, que puedes estar jugando 3 horas más y no eres capaz de meter, y no eres capaz de meter, y no pasa nada. Hay que solucionarlo en Burela si se puede. Es peor lo de Burela, yo creo que Burela sí está exigido a estar dentro de los playoffs. Sin embargo, Santiago yo pienso que no está exigido a eso. Evidentemente está acostumbrado a estar prácticamente todos los años, creo que excepto un año que no estuvo en playoff. Y entonces, pues evidentemente, la gente de aquí pues nos gustaría y nos gusta y queremos que esté, pero bueno, yo no le doy mayor importancia a la clasificación al final. Yo creo que durante toda la temporada, porque ya se puede dar, entre comillas, por acabada, ¿no? Porque yo el playoff lo pongo un poco aparte de lo que es la temporada, ¿no? Lo que es la temporada regular, yo creo que la nota es un notable, o sea que no creo que tenga ningún problema. Si al final, que no lo sabemos, hay que esperar a Burela y hay que esperar a Pozo aquí, porque Pozo aquí, lo que pasa es que Pozo aquí se puede venir jugando la segunda plaza, me parece, Claro, ¿no? nós se ganamos a Burela temos o 99% Sí, de posibilidades de estar, porque sacaríamos o gol average, Sí, e salvo casos de triple difícil, empate extraños, pois estaríamos dentro. No caso de empatar ou non gañar en Burela, pois habería que esperar resultados e gañarlle o Pozo aquí na casa seguramente, que se pode estar xogando a segunda plaza, que pa ele pro Pozo é clave porque, bueno, cando xogas co Barça, que sería o cruce lóxico en semifinais, pois o factor cancha sempre é importante, sí. Bueno, yo no creo que estén preocupados tampoco en casa, lo ve en casa Santiago ahora, porque al final, si es que se da, que no vamos a decir que se dé, no se entra en los playoffs, o sea que. Nada. Bueno, pois como decimos, quedan dúas xornadas, a próxima que é en Burela e a seguinte que recibirá el Pozo, así que case nada, final de temporada apretadísimo. Dicía Santi tamén nas últimas rodas de prensa que ao final aí é onde está un pouco a vidilla da competición, porque os tres primeiros xa se sabe sempre quen son, e logo os de abaixo pois tampouco se están xa, non hai ningunha sorpresa, e aí entre o quinto e o oitavo os que están loitando por esas prazas é onde se move un pouco todo, non? Sí, é verdad que este ano está moi bonita a loita por entrar en playoff. Hai un equipo revelación que é Jumilla, que está facendo un final de temporada espectacular. A verdad que vai estar difícil, pero bueno, xa o sabíamos dende hai tempo, que iban, bueno, non podes gañar todos os partidos, sabes? Además, nós levamos moitos quilómetros nas pernas porque fixemos unha pretemporada atípica, xogamos todas as competicións, a Copa Xunta temos a final dentro de 2 semanas, 1 de maio, tivemos a Copa de España, a verdade é que, bueno, temos unha plantilla que, bueno, tivemos algunha lesión importante como a de Lucho, a de Mario, Hamza que tardou en entrar no grupo. A ver, estamos onde temos que estar. Vale, estamos mellor do que teríamos que estar. Sí, mellor do que teríamos que estar. Pasa cando levas entre os 8 primeiros todo o ano, obviamente, o obxectivo é entrar, porque é absurdo non querer entrar entre os 8 primeiros. Pero bueno, eu confío moito no grupo, despois dun partido malo sempre hai un partido bo, e nos derbis, a verdad que dá igual que un chegue de primeiro e outro de último, porque aí pode pasar de todo. O Burela alí, a ver, xoga na casa, a nivel presupuestario é un equipo moito máis potente que o noso. Pero este ano aínda creo que non nos gañaron ningún partido, moito empate, pero son partidos igualados. Es más grande que vosotros, pero ya ves que sin embargo na clasificación pues está por debajo, sí, estáis peleando aí los sí, levamos por riba todo o ano, pero y vosotros todo esto el año, como acaba. Claro, esto no, como acaba, ao final é o que queda. Esto es como acaba, pero por eso digo yo que no es ningún demérito para Santiago si al final no ganara en Burela, que yo creo que es bastante más fácil que gane en Burela que gane en otro sitio. Burela es un equipo que a mí, la verdad, me defraudó, pero vamos, muchísimo. Porque tiene una plantilla, que tú comentabas, ya no solamente económicamente, pero tiene una plantilla de muy buenos jugadores y no se metió en la Copa y debía estar a estas alturas, debía estar clasificado para el playoff, pero vamos. Bueno, un proxecto que comezou este ano, penso que o ano que vén o ano de Burela, creo. Aí lle queda bueno, creo que o ano que vén ya el é o año ano pasado de Burela. Tampouco tenía un mal equipo el año pasado, este año se reforzó muy bien. Bueno, yo creo que este equipo para estar en los playoffs tenía que estar ya, tenía que tener la clasificación, para mí la tenía que tener resuelta y no esperar a este partido. Pero ben, ti estás con Santi un pouco en que a vidilla está aí neses postos, que o mellor é que Santi xa sabemos que últimamente está moi queimado con eses tres grandes, porque por diversas cuestións, e ao final onde se move todo é aí no medio. Pois onde está o Santiago Futsal? Claro, es donde se juegan las habichuelas, porque sabes que los tres estos grandes al final siempre van a pelear entre ellos y puede ganar uno, puede ganar otro. Dependerá de los arbitrajes también muchas veces, porque no hablamos aquí del arbitraje famoso de la Copa, del Barça contra el Pozo. Pues al final casi puedes decir que ganan los que quieran los árbitros. Pero bueno, eso es otra historia, ¿no? Esos tres equipos están por encima tuya y lo demás, pues sí, está mucho más divertido. Porque hay que pelear todos los partidos, porque no es decir, bueno, pues con 3 jornadas antes estoy clasificado y me dejo ir, no, hay que pelear hasta el final. Entonces, en ese sentido, sí, tiene razón Santi. De todas formas, aunque él diga eso, yo creo que él prefería estar ya clasificado Home, dos partidos con antelación xa tería y que firmado. se lo jugasen los otros. Peleando por ese quinto posto. Claro. Que es que non é un poquiño máis igualado, deixan marxe de ilusión. É que tamén o falábamos con el, co adestrador en varias roldas de prensa, que o mesmo nun partido estábamos falando de que se podían clasificar quintos, que ao seguinte estábamos falando de que se podían quedar É que, fora. Claro. Se gañamos a Burela podemos estar quintos a semana que vén, pero bueno, é difícil, pero perfectamente. Non sei, los Moito, esta partidos que hai semana esta solo gañou Jumilla, dos que Sí. estábamos aí. Foi unha ocasión perdida, pero a semana que vén pode pasar de todo, porque hai unha cantidad de enfrentamientos directos. Está moi bonita a liga, verdad? Sí, para entrar no, no playoff está sí, preciosa. sí, é lo que digo, bueno, leva sí, todo o ano moi bonita, a verdad. Puedes ir, Leva todo o quedar ano. de quinto al final y puedes quedarte fuera. É verdad que este ano hubo Dos poucos partidos. equipos que sorprenderan a Pozo e a Inter. A Barça sí, algúns Sí, lle fixemos cosquillas aí ao principio de temporada. Sí, empatou algúns pero bueno, partidos. ahora mismo Ah, están xa están, xa meteron a sexta e xa Son tanto Inter como Barça e Pozo pois xa están lanzados. Más agora. Inter que Barça, yo creo, este Pozo. Inter está xogando a un nivel impresionante. O partido que fixeron aquí foi despois de venir de gañar unha Copa de España, sí, que vienes como están a un nivel como hai tempo que sí, non nos mucho lembro. tiempo. Non sei se estades mirando moito xa no club facendo os cálculos e as cábalas típicas de se gañamos en Burela, se perdemos, que hai que facer na última xornada, No. que ten que facer os demais, porque temos que dicir que Río Renovables está con 39 puntos, Jumilla con 38, Navarra tamén con 38, logo están o Santiago Futsal e o Burela con 36. Así que, como dicimos, o mesmo podes quedar quinto que oitavo, sí, que fora, a ver, non? Todo pasa por gañar en Burela. Non hai máis que Burela. Isto como o Simeone. Final a final, Partido a partido. a final de Bueno, en Simeone Burela ya son cinco finales. Por eso, partido a nós partido. quédanos dúas finais, entonces hai que gañar a final de Burela, senón sí que quedamos moi tocados. E se non gañamos en Burela, que pode pasar, pois teríamos a opción de Pozo. Bueno, No sé el último partido de Burela con quién juega. Pero bueno, es muy complicado. Burela porque Marfil. Pois Burela Non se xoga xoga nada, pero Marfil na casa é complicado. Tamén É que pode Pero pasar hai de nas todo, eh. chuletas vences. No, no tengo. Ah, Vamos ver, sí, sí. vamos ver con quen xoga Xogan Burela. Ríos Magna tamén, que é un partidazo, Tamén, un derbi, pode pasar de todo. Sí. Jumilla Hai tamén ten un enfrontamentos directos enfrentamento aí. directo, Jumilla xoga co Barça nesta xornada, bueno. A ver, pode, sabe Dios como queda todo. Pueden darse todavía muchas posibilidades. Moitísimas. Podemos quedar quintos aínda. Bueno, que está isto que no Santiago Futsal son cholistas, como dixo Santi outro día, e Miguel corrobora aquí. Sodes moi Ahora, da filosofía no final da Atleti, temporada, sí. non? Seguides No a final da filosofía un pouco do Atleti aí. No, ahora non queda outra que ir partido a partido, a min a verdad que o da calculadora non me gusta nada. Sacada Pues para antes más facer números. de Martino que de Cholo, eh. Non sei se é máis de Bueno. Cruyff, creo que é cruifista. Outro día, Don Creo Johan que es é Don cruifista. Johan. outro día declarouse Culé. cholista, no, cholista. Sí, outro día cambiou de camiseta. Cambiou Interesaba, el otro día así. le interesaba. Sí, Ya hablaré con él. A ver. Fixo aí un amago <laughs> extraño. Bueno, pois o que decíamos, non estamos acostumados a que o Santiago Futsal se poida quedar fora do playoff porque levamos varios anos que xa parece que se dá por feito. E esta temporada precisamente, bueno, pois Santi leva avisando, pois pode pasar que en algunha temporada non se entre porque isto é moi difícil, máis difícil do que parece. Bueno, Así que A ver, na época de máis bonanza temos clasificado na última xornada, eh? Con Venancio hubo 2 anos que nos clasificamos na última xornada. Con Bueno, Tomás non, íbamos un poquiño máis <laughs> Pero posiblemente peleando por cuarto ou quinto posto. Pero era extraño non pensar O nivel que da se liga quedara era outro fora. Claro, yo creo que el nivel de la liga era otro. Pero lembro Sí, ademais con Xota, que xogámonos dúas veces entrar en playoff na última xornada aquí na casa, eh. Pero bueno, a ver, é bonito, esto é o deporte. Sí, no. Es el lugar que le corresponde, además, a Claro, Santiago. nós temos que estar aí peleando. Pelear hasta el último día, pelear hasta Pode el salir último temporadas como o ano pasado, que sí que vais bueno, pois si chegas con un colchón de puntos ou como esta que Sí. A ver, temos o equipo que temos, co que temos, estamos facendo unha temporada excepcional. E ojalá que teña un final bonito disputando uns play-off, unha final de Copa Xunta, porque o que lle gusta aos xogadores e a directiva, obviamente, é Sí, loitar por títulos. Xogar finais, ou cuartos de final ou semifinais, eso é máis bonito. No, mejor finales. Mellor finais, Y sí, coger pero el trofeo. Bueno, imagínate que Porque el que imagínate pierde que o ano que custe moito traballo entrar, logo se chegue máis lonxe no play-off, nunca se sabe. Eso pasoulle a outra vez falando de Xota, un ano que entraron de octavos e xogaron a final contra o Pozo e chegaron a gañar Cinco partidos. Sí. Eso nunca se sabe. Eso é Bueno, é o deporte Hombre, que ten é difícil, eh. É moi É moi difícil, difícil, pero bueno, o deporte ten estas cousas. Sí, hombre. Unha vez que estés aí xa podemos soñar. O primeiro é <laughs> Es estar. soñar co partido do sábado, nunca mellor dito, todos temos que tener na cabeza e igual que en Burela tamén o teñen marcado como unha Como final. un É unha pena trascendental, non? ademais xogarse isto cun equipo tan amigo como é Burela, cun equipo galego, pero bueno. Bueno, pero así Ogallá que haya unha carambola entremos os dous ao final. Pero a ver Pero tería que que ser xa moita carambola, non? Aquí. Ojalá. <laughs> Facer Ojalá, moito sería fantástico. Sería fantástico. Bueno, estou falando, xa mencionei varias veces dende que comezamos, pois cousas que di Santi nas roldas de prensa. Temos un adestrador últimamente así cunha actitude moi, non sei, está como moi cabreado por como está indo a liga, como están funcionando os equipos de arriba, e logo como moi emocionado co seu plantel, está sempre loubando aos seus xogadores, como traballan, o que lle gusta ir a adestrar con eles, non sei, que lle está pasando un pouco? Ai, non sei que pasou. O que lle Que vos gusta, está pasando que lle aí gusta no o seu club? equipo está claro, porque é un equipo que está feito dentro das nosas posibilidades a súa medida. Entonces, eso, somos un club pobre e humilde, pero. Nós sempre, Aunque non fose así. Sempre lle damos ao entrenador o mellor equipo que se lle pode dar sempre baixo as súas peticións. Cos grandes, bueno, home, está claro que os grandes, se non hai pequenos non vai haber equipos grandes. E os grandes teñen que axudar os pequenos moitas veces porque viven de nós. Hai moitos Claro, clubs es que eu creo que va por aí. somos, Que é un pouco somos eso, viveiro de Claro, pero eso é lógico. de moitos equipos. Ti colle calquer equipo por aí, hai un dous xogadores nosos sempre. Sí, de aquí, de Sempre teñen Segovia, un ollo sí. posto no noso club, no noso equipo, bueno, o lóxico é que esos equipos grandes pois se preocupen tamén porque teñen unha clase media, como somos nós, como é Xota, como é Marfil, como é Burela, que ten que estar aí, porque senón a liga vai ser unha liga aburridísima. Pero aburridísima, que xa baixou o nivel do fútbol sala, eso vémoslo todos. Non hai que comparar un partido de hai 5 anos, 6 anos, cos partidos que hai ahora, é outro tipo de fútbol sala. Bueno, pois o que temos que loitar é porque o nivel do fútbol sala siga medrando, pero temos que ir da man dos grandes. Pero isto pasa en fútbol sala, Todos os en deportes. fútbol, en baloncesto. Todos os deportes. Sí. O sea, os clubs grandes teñen que ser clubs señores, porque teñen unha posición económica totalmente, a ver, holgada, vamos, que bueno, teñen unha capacidade económica brutal que o resto de equipos non temos. Entón, pois, eu creo que teñen que axudar económicamente ou deportivamente a que a liga sea mellor, para que os seus títulos pois, teñan máis valor aínda do que teñen agora. Porque agora non cabe en cabeza de ninguén que a final a xoguen dous equipos que non sexan Pozo, Barça ou Inter. E o bonito é que sí que asomen a cabeza equipos pequenos de vez en cando. Como en Segovia, que, bueno, xa ves de que lle vale. Hai 2 anos xogando a final e desaparecen. Xa, xa. Bueno, desaparecen, están en segunda, pero, Sí, bueno, nunha bueno, pero situación estamos hablando de la élite, dramática. Ou, bueno, Xota, que tamén asomou a cabeza 4 ou 5 anos nunha final, ou as finales que xogamos nós na Copa, que é un torneo que se adapta máis á nosa filosofía de xogo. Bueno, o bonito é eso, o bonito é eso. Na súa man está que os clubs pequenos sigamos tendo algo que dicir nestas competicións. Non sei se me entende o que quero dicir, pero creo que sí, Sí, bueno, non? é un pouco a filosofía que tamén nos leva Creo que sí. dicindo Santi estes días, Claro, es que pois, yo creo que es que son un pouco elitistas, que están ao seu, veñen a buscar Claro. xogadores e non hai ningún tipo de recompensa, non? Claro, yo creo que era un pouco por donde iba Santi, ¿no? En el sentido de cuando pasó por lo de Quintela, perdón, De sí, Pazos. De Pazos, perdón. Entonces, bueno, claro, en ese momento pues te sientes, tú lo formas aquí, echas no sé cuántos años y de repente pues se te va a otro club. Y que decía un poco también Miguel, ¿no? Los clubes, ya sabemos que es así, pero tienen que ser señores y tienen que hacer las cosas como se tienen que hacer, se dirigen a ti, te lo dicen y punto. Si al final es lo lógico, es lo normal, que el jugador además se quiera ir para esos equipos. Pero ellos son los que tienen que demostrar Sí, pero bueno, eu sigo, eu creo, ese señorío eu confío nesos equipos aínda. Temos grandes amigos e fixemos Sí, hombre, boas sí, no, operacións no tiene nada que xuntos. ver, sí, hombre, pero bueno. E confío en que van a estar á altura e que van a seguir. Pois, a ver, unha liga sen Santiago, sen No, hombre, non se A ver, entendería, que no, y si no xa, se xa botamos de menos a Segovia, porque animaba. Claro, hombre, outros equipos tienen que Pero haber, eso está hai que ter claro. unha liga boa para que a xente vaya aos pabellóns e que vea bos Claro, xogadores y tú tienes que e bos entender equipos. Pues que dentro de eso, de las posibilidades que tú tienes de pelear por esos puestos y tal, pues que eres un equipo para formar jugadores, pues para estos otros equipos y para la selección española, porque también llegan a la selección española. Entonces, pues bueno, lo que pasa que en esos momentos donde a ti te saca un jugador y donde, pues es entendible. Yo el cabreo de Santi, cabreo entre comillas, porque el también lo entiende perfectamente. Sabe que dice, bueno, pues tú estás pelea, pelea y en este momento... Es rabia, es Claro, rabia. es rabia. Un pouco como que ten que haber un cambio. La plantilla en ese momento, bueno, pues, pero bueno, no quita, no sale de ahí. Además, yo creo que Santi además está encantado que todos los jugadores que están aquí, ojalá se le vayan todos pa Inter, pa Pozo, o pa no sé, hombre. Bueno, tamén é un orgullo de que se fan as cousas ben, non? Que quede algo Claro. aquí tamén, non? Hombre, ya, obviamente que quede algo, sobre todo na parte económica. Los jugadores No, es económica normal. e a nivel deportivo, non nos Pero gusta. a nivel deportivo Non hai nada máis bonito que ter xogadores da base na, y claro, no van primeiro saliendo equipo. outros, pero sabes, tú sabes que los jugadores vuestros de la base, pues los que van saliendo al final os los van llevando. Los que van destacando, y va a ser así siempre. Pero eso es lo bonito, que tenéis otros para tirar de ellos y van a salir otros, ¿entiendes? Entonces eso es lo bueno y seguís peleando por estar ahí. Por eso la gente no se da cuenta lo difícil y lo complicado que es meterse en los playoffs. ¿Entiendes? Estar en esa clasificación y peleando por ella. Ya quisieran muchos estar peleando todos los años, porque un año puede pelear cualquiera. Tienes 2 años, pero todos los años peleando por lo mismo y todos los años llevándote jugadores, porque de aquí, mira que no se llevan los jugadores, ya no solo de la cantera, sino jugadores, bueno, extranjeros como eran Rafael, Leca,. Pola, bueno, de los de aquí ya, no extranjero, Pola non é estranxeiro, aínda no, que digo, ya digo de los de aquí, Pola. Con todos os que se fueron de aquí, pues, facíamos un equipo haces para un loitar equipo pola para liga, estar pola liga, Sí. claro. Es que haces un equipo para estar pola liga. Un equipazo. A cuestión sería un pouco Entonces, como poderían axudar eses clubs ou cando vayan a por un xogador, non sei que tipo de recompensa ou de que tipo de acordo se podería facer, non sei se intercambio de xogadores, económico. Podo dicirche mil maneiras, 1100 maneiras. No, pero yo creo que el Torino tenía que auspiciar un poco la liga de fútbol sala, ¿eh? ¿Entiendes? Porque es la que debería, con estos equipos, acuerdos de, no sé, pues no sé, partidos de pretemporada, formas de buscar financiación para los otros equipos, ayudas, no sé. Pero yo creo que estos tres equipos tenían que estar apoyando continuamente a los otros. Es un pouco lo que dices tú. Yo no sé las formas, ¿no? Ni las maneras, pero Por exemplo, que lle propoñerías a un Inter agora mesmo? Bueno, nos podes desvelar así. No, hai mil maneiras, tanto a nivel deportivo como social, claro, como claro. Hai mil formas, como económico, hai calquera cousa, vale. O ideal é unha repercusión económica, eso está claro, porque fan falta os cartos para que funcione o club. Pero hai mil maneiras de compensar e estou seguro de que ao final haberá unha compensación. Sí, non vai quedar a Sí, cousa pero ya así, no solamente en este caso concreto, sino es lo que hablaba yo, ¿no? La Liga de Fútbol Profesional, oh, digo, de Fútbol Profesional. La Liga, sí, la Liga Nacional de Fútbol Sala. De Fútbol Sala. Es estas cosas las que tenía que mirar y no mirar a ver a dónde vamos a comer y a dónde nos toca ir hoy. Sino mirar todo esto, mirar por el fútbol sala de verdad. Mirar por el fútbol sala de verdad e no mirar. Ba, é difícil meterse, máis, eu creo que é máis unha relación entre clubs. No, pero entre clubs para un posible traspaso, para unha posible sí, pero bueno, hai un cesión, contrato que finaliza e a Liga un pouco pode... É máis unha no, relación pero, entre no, clubs, pero no hablo en el caso concreto de fichajes, sino de colaboración con esos otros equipos en busca de hombre, no voy a decir de patrocinios, pero sí de labor social, de muchas cosas, ¿entiendes? Porque no es lo mismo presentarte como Santiago, en Santiago evidentemente no tienes ningún problema, pero a lo mejor fuera presentarte como Santiago que presentarte como apoyado por el Inter o apoyado por el Barça, apoyado, ¿entiendes? Uh -huh. Toda esta cosa, movimientos sociales que yo creo que serían buenos para el fútbol sala. ¿Entiendes? Colaborar, aprovechar estos tres equipos que son los que tienen tirón, no nos vamos a engañar, no, son los que tienen tirón. Vémolo bueno, no pabillón. Claro, son los que tienen Cando tirón. veñen os grandes son cuando sí. haces taquilla. Hai unhas, sí, hai bueno, un ambiente entonces, excepcional. buscar formas. E son os que poden levarse xogadores de coller claro. de aquí e de alá e formar o seu claro, bueno, equipo pero ideal, que se los ¿no? lleven, porque ya sabemos que se los van a llevar siempre igual, pero hombre, pues buscar alguna fórmula de colaboración entre clubes, no sé. Por eso digo, bueno, pero Miguel di que hai mil que hai mil, fórmulas, pues, así claro, que esas mil, pues... se as hai, hai que empezar a Hai que explotalas, poñelas en non? marcha, sí. Sí. Bueno, pois a ver se a partir desta temporada se empezan a poñer aí en marcha. Temos que dicir tamén que estamos xa entrando na Semana Santa. Recordamos que o presidente do Santiago Futsal dixo hai uns días en Radio Obradoiro que nesta Semana Santa se ian tomar algunhas decisións e igual se podía saber algo sobre o futuro do club. Non sei se está en marcha algunha negociación ou que a que se podía referir un pouco. No, é verdad que hai que empezar a planificar a temporada que vén e rematar esta o mellor posible. Entón, seguramente a semana que vén sí que haberá noticias de un pouco do proxecto do club, como está e as perspectivas que hai. E os plans que hai dentro da directiva para sacar isto adiante ou o que sexa. A idea é que siga para adiante, non? O Santiago Futsal con todas as súas categorías e O co primeiro obxectivo equipo. sempre Home, sempre, seguir. sí. Que hai que ser, falábamoslo con Vences antes, hai que ser responsable Claro. e facelo con cabeza, porque digo que os clubs son como empresas, é verdad, pero son empresas moi especiais, vale? Porque está formada por xente que, bueno, ten unha vocación de traballar nun sitio facendo o que lle gusta. Son empresas especiais que non exime de que os traballadores teñen que cobrar o día, o salario pactado e o club ten que facerse cargo das obligacións que ten asumidas. E dentro desos obxectivos, pois hai que ver o presupuesto que se pode ter, o que se pode conseguir e ver se é viable ou non. O obxectivo sempre é seguir, porque seguimos entendendo que somos un club referencia a nivel non nacional, mundial de fútbol sala, e que Santiago é a cidade ideal para o Santiago Futsal. Entón, o obxectivo sempre é seguir, pero bueno, tampouco vamos... A directiva non vai ser necia, tiro pa diante ata que isto morra a mitad de camiño e, bueno, este ano está sendo moi duro, como foi o ano pasado, En épocas de crisis o que hai que facer é sobrevivir sen máis, Pasa que aquí, bueno, afortunadamente o tema deportivo levámoslo tamén, que sempre Sí. Outra vez semifinais de Copa, Sí, eso dá pa un outra vez pouco entre os oito tamén. primeiros, a ver se nos metemos nos playoff, pero bueno, outra vez fixemos unha temporada excepcional con mimbres, baixando o presupuesto, creo que 250.000 euros. O ano que vén habería que baixar outra vez. Pero bueno, hai que ser responsable e ver se realmente ten a viabilidade que esperamos que poida ter, porque repito, é un club perfecto para esta cidade, un club de élite que poida estar loitando polo que estamos loitando nós, con un orzamento como o que temos, pois é moi difícil noutros deportes. Vences, ti que pensas? Bueno, o discurso de Miguel é perfecto, eh? No, es realista, es la verdad. Pues, Bueno, ten razón en que deportivamente, pase o que pase claro, no club, xa pode estar caendo, que deportivamente sempre acaban sí, respondendo, el equipo siempre ¿no? ha cumplido deportivamente y yo me imagino que los más no sé, los más fastidiados pues serán ellos, ¿no? Por no poder cumplir económicamente con los jugadores y tal. Bueno, pues tendrán que verlo, tendrán que estudiarlo, tendrán que mirar las posibilidades que tienen para el año que viene y ser realistas, lo que está diciendo él. Lo que no puedes es engañar a nadie y decirle otra vez si seguimos, si no hay posibilidades reales. Oye, si hay posibilidades reales, yo lo dije siempre, para mí como aficionado al fútbol sala, pues ojalá siga muchos años. Lo que pasa que las cosas son como son y bueno, en esta ciudad, yo lo hablo más veces, ahora un poco más, no, mucho más por el tema de la crisis y tal, pero bueno, aquí con crisis y sin crisis, el Compostela se fue abajo, el Obradoiro se fue abajo y casi todos los deportes que hubo aquí se fueron abajo, aún sin crisis, ¿no? Pero bueno, ellos, aún con la crisis que hay, siguen peleando, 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 y ahí están, y esperemos que puedan seguir, pues, oye, pues bajando el presupuesto, pues bajando el presupuesto, pero que pueda seguir, non hai el club que pueda seguir, porque además, hombre, lo comentábamos antes, ¿no? Él y yo, así fuera de micrófono y tal, la base es muy bonita y la base es fenomenal y es muy agradable trabajar con ellos, pero si no hay una referencia, la base al final se acaba muriendo. Ese equipo claro, expoñente, si, non? Si no hay, claro, si no hay ese equipo arriba que tire de todo eso, pues al final la base se acaba muriendo. ¿Para qué? Porque los niños, los chicos cuando que cumplan 18, 19 años, ¿a dónde van? Bueno, pues para jugar por aquí, pues juego con el de mi pueblo, con el Calo, con el Bertamiráns, con el... ¿Entiendes? Sí, es un poco lo que hablábamos antes. Entonces, evidentemente, si se pierde el primer equipo, si pierde la referencia, lo demás ya no es lo mismo. No es lo mismo. Irá tirando, pero no tiene viabilidad ninguna. Pienso yo, ¿eh? O que está claro é que o que se vai facer é ir reducindo o presuposto para non facer castelos no aire, non? Claro. Estar continuamente... Sí, hai que ver tamén ata onde podes reducir, pero non hai outra opción, vamos, é que non hai. Es que no, es que no, Si que es unha exclusiva subir o orzamento non vai subir para ano que vén, non? Eso No, eso, desde No, es que logo, non hai non. Hai que seguir outra baixando, posibilidad. hai que seguir baixando. No, pero non sei se pasa un pouco por conseguir patrocinios máis grandes, se algunha outra axuda Ou máis pequenos ou ou máis moitos pequenos, pero bueno, hai que a ver, hai as empresas que están con nós este ano están contentas, hai que intentar convencelos para que sigan e bueno, darlle unha volta a todo para ver se de verdad podemos seguir. Bueno, sabemos que non é tampouco un problema só do Santiago Futsal, porque seguramente estivestes atentos tamén ás ideas que están xurdindo no Compostela, esta campaña de abonados de que se vai a rebaixar o carné un 50% se o equipo está en segunda, xa se rebaixou agora tamén. Incluso se o equipo chega a primeira, o carné sería gratis, que en todos os clubs están un pouco reinventando sí, un pouco hai que buscar fórmulas. Nós gratis non o podemos poñer. Xa levades vos tamén facendo moitas campañas de abonados moito sí, cada tempo. ano sempre buscas a fórmula do compos é fantástica. Nós tamén sempre estamos buscando, bueno, fórmulas tamén para aumentar a masa social. Este ano a verdad que temos máis que nunca. Pero, bueno, a pesar de la crisis. Sí, bueno, claro, hai es que cosas que non entendes. Nunca tivemos, claro. temos 1400 abonados, casi nunca tivemos tantos, a verdad. Claro. Máis abonados que, bueno, de pago, que veñan á oficina, que non destos que lle posa Oye, que vas que ca papá, pistola. hai que facerse abonado. E a verdad que neso estamos contentos, a xente está moi implicada, ademais somos un club pequeniño, coñecémonos casi todos, sabes? Bueno, somos unha gran familia que nos momentos malos pois están aí. Ademais o ano pasado a Futsalvación foi unha experiencia fantástica porque digamos que bueno, fixo que todos nos coñeceramos un poquiño máis, a xente deu un paso adiante, a verdade hai máis implicación no equipo, outra vez en Logroño na Copa Al final sempre se xuntan 100, 120 personas, e mira que está a cousa mal, e pois collen un fin de semana e van alí, e están co equipo e pásano genial, da igual que gane, que perda. Bueno, é bonito, non? Hai que mantelo e creo que para o club e incluso para a cidade, pois, bueno, hoxe mismo estivemos con Vietnam aquí no Concello, a semana pasada con Xapón. Oye, temos unha proxección internacional importante que tamén a cidade tamén, bueno, pois recibe ese feedback, non? Son clubs que están aquí, seleccións que están aquí deixando os seus cartos, unha imaxe de Santiago que se dá ao resto do mundo, siguen vendo clubs, todos os anos veñen clubs enormes tamén, que tamén están aquí, creamos unha riqueza que bueno, que hai que seguir aí traballando porque é algo que creo que é positivo para a cidade. Bueno, dende logo o equipo, o club cercano, non hai máis que pasarse por aí polas oficinas, que a veces xa nos instalamos todos alí e quedamos a vivir alí na vosa Sí, oficina. vou poñer unha barra aí de bar pa Iba a ser de pan. para empezar a facturar, de pan tamén, pa poñer as tablas. Eu levo chourizo. Eu pensei que iba a poñer unha barra de barreira, de aquí non pasa... Eso tamén, eso tamén. Vences, a ti que che parece esta búsqueda de fórmulas como a do Compostela? Aínda que o Compostela ten máis capacidade de medrar, pero é que o Santiago Futsal xa está na máxima categoría, xa non pode ofrecer, se seguimos... Vences é moi Non? pesimista pa No, todo. no, no. Vaiche dicir que non hai maneira, que esta No, ciudad no, no es que sea pesimista. Que ten razón, é que a verdad todos os clubs en Santiago teñen fecha de caducidade. Yo creo que soy Non hai más un que que pesimista leve aí. realista, ¿no? Yo creo que más que pesimista realista. El Compostela, pues, me parece muy bien, y todas las campañas que se hagan y todo lo que se vaya innovando, me parece muy bien y lógico además, los clubes tienen que moverse y hacer cosas, pero al final, el Compostela, en el momento en que el señor Quinteiro diga me voy, pues o aparece otro, o si no ahí se quedará, porque ya pasó, porque ya pasó. Pues el Santiago, pues porque estaban estes chalaos allí, y digo chalaos en el buen sentido, claro, es que es, y el señor lo ve y dijo, pues ahí os queda, y cómo os queda, bueno, y este, pues se armaron no sé de qué, y dijeron, pues pa'lante, ¿entiendes? Y pues gracias a ellos está tirando pa'lante. El Obradoiro, pues lo mismo, hasta que vino el señor este de Lugo y dijo, bueno... Señor dos autobuses. Claro, el señor de... ¿entiendes? Y dijo, pues pa'lante, pues pa'lante. Claro que los clubes están obligados a buscar fórmulas y a hacer campañas, pero al final los socios son los que son. Pues puedes tener 1.400 este año, bueno, pues a lo mejor para el año son 1.300 como son 1.450. Pues el Compostela no sé cuántos tendrá este año, yo creo que tiene menos que vosotros, ¿eh? Sí, andan máis ou Non menos. sei. Yo creo que tiene Parecidos. Sí, bueno, pues por ahí más o menos. Compartimos moitos, además. Bueno, Sí. pues se hablaba de que cuando estaban en tercera, si subimos a segunda B, no sé qué, pues al campo, yo lo discutimos un día aquí con Miramontes, 800, el día que más hay, o 1000, ¿entiendes? Y ves otros equipos por ahí, y ves el Coruxo, o cualquier equipo de segunda B, 300, 500, el día que vienen el Oviedo, que vienen, pues igual llegan a 1000. Bueno, eu creo que un pouco a idea do Compostela é un pouco que se encha o campo, que o campo teña unha imaxe que poida atraer a O que é empresas importante é que non grandes, se encha Quinteiro. É importante. Claro, Iso é importante. a fin de contas os socios tampouco van ser os que sustenten a un No, equipo, pero é un pouco caso cuestión de excepcional imaxe, como, non? Ahora mismo. Como do Obradoiro, que é un caso Sí. excepcional no que os socios sí que teñen un peso Sí, un peso Sí, é unha parte importante, importantísimo sí. no orzamento. No noso pois debe ser un 7 ou 8%, non é máis. Pero un pouco cuestión quizáis de imaxe, non? Porque un anunciante, unha empresa ve esa imaxe no campo e apetece máis participar e colaborar, non? Totalmente de acordo. Bueno, pois a ver que pasa, a ver se estas fórmulas Ya, espero que van adiante. A ver si siguen, a ver si tienen suerte y siguen. Estaremos atentos a todas as noticias. O primeiro, gañar en Burela o sábado. Así que volvemos a animar Eso es lo importante. a toda a xente que queira viaxar, que o club está organizando un viaxe, Ademais, creo que son 15 euros, Sí, non? hai moita xente apuntada xa porque é un partido moi atractivo, a verdad. Pois nada, se hai que poñer outro autobús, ponse, non? Dixe. Ou tres. Non pasa Ocho lo nada. podrás poner, porque allí también la gente va y Sí, el pabellón bueno, non é tampoco moi tiene grande. mucha capacidad. Dixeron que os que quixeramos. Bueno, no, pero si no Hai que aproveitar, ademais hai unha relación fantástica con eles, Sí, hombre, sí, ojalá sí, ojalá vayan vayan 150 personas de Sí, aquí, ojalá porque vai ser moito máis bonito o Sí, partido. hombre, sí, sí. Hai bo rollo, así que. Aquí viñeron. Gallega, non podía darlo la gallega este partido. Eso é gestión. Mellor sin cámaras. No, hombre, no. Se hai cámaras a xente non vai ao. No, yo creo que este partido allí este va a era un estar partidazo, lleno, sí, hombre, a verdad que era un va a estar partidazo. lleno. Allí que caben 1000 pocas personas. Como Santa Isabel, máis ou 1200, Quizá, 1300. Sí, un pouco menos, sí. Teñen unha grada nova ahora encima dos vestiarios que Aí sí, sí. Sí. Aí entra algo máis. Bueno, pois a ver se enche ese pabillón, se hai bo ambiente, como di Miguel, hai moi bo rollo entre o Burela e o Santiago Futsal, Sí. que gañe o Santiago Futsal a poder ser e tal. E tal. Moitas grazas, Vences e Miguel, por Non hai de estar que. aquí. Nós voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.